Nada, un ano máis presentamos a programación do ciclo de Perto desta volta a décima edición. Eu únicamente o que vou facer é resaltar pois o que define este de Perto 2022. Como non podía ser menos, como xa o vedes aí destacado no que é o dossier dos eventos, aparece destacado o que nos chamamos o Recanto Florencio, porque sendo o ano das letras galegas dedicado a Florencio, por extensión a Valdeorras, pois lóxicamente no de Perto, quixemos que Florencio e as letras valdeorresas tivesen pois un protagonismo destacado dentro deste programa. Ese recanto estará formado por voces valdeorresas que resaltarán a figura e a obra de Florencio pois recitando, contando e cantando pois o autor homenaxeado nas letras deste ano. Por dicirvos algúns dos que van a estar en ese recanto, estará Fátima Delgado, estará Anxo Rei con ese disco ou con parte do disco Fronteira de Cegoñas, estará Paco Campos, Domingo Díaz e estaremos Furafollas, no, dentro do que o recanto. As restantes actuacións, mayoritariamente de narración oral, estarán Carolina Rueda, Pep Bruno e Eugenia Manzanera. O único que teñen en común eles, pois lóxicamente que son figuras moi recoñecidas en este oficio de contar historias. Para nós, a verdade é que é un luxo que Carolina Rueda, a que está considerada unha das mellores figuras dentro da narración oral en lingua española ou castelá, dicimos española porque como é colombiana pois non é castelá, é español. Para nos a verdade que é un verdadeiro placer, pois como é lóxico, pois convidamos a todos os barquenses a que non se perdan esta posibilidade, porque igual o tren só pasa unha vez.